Os campamentos de conciliación da Pobra van tocando a súa fin, aínda que seguirán a desenvolverse ata o día 10 de setembro. Moitos dos cativos participantes rematan hoxe a súa andadura, polo que desfrutaron dunha actuación especial a cargo da payasa Trosquita. O balance do campamento, no que participaron 65 nenos, é do máis positivo. Cada semana realizaron tarefas e actividades baseadas nunha temática concreta e incorporaron o uso de tabletas para favorecer a interacción a distancia e a educación en novas tecnoloxías. Buscamos principalmente o efecto conciliador nas familias e ademais de darlle un componente lúdico e tamén un complemento educativo, digamos, non? Para iso tamén este ano fixemos unha serie de traballos con tablets, unha modalidade nova, para adentrarnos tamén no mundo tecnolóxico e ademais pues, sacarlle un partido lúdico, non? E despois, digamos que o campamento semanalmente transcurre sobre un tema, pode ser o mundo do circo, pode ser as Olimpiadas, poden ser o Carnaval de Verán, e alrededor de iso pois, realizamos un montón de actividades cos rapaces. O goberno pobrense leva dende 2005 apostando pola conciliación con estes campamentos, que incluen os complementos de madruga e comedor. A organización este ano supuxo un dobre esforzo para favorecer a conciliación, garantindo a seguridade dos pequenos. O máis importante é que ningún día non lectivo, non? Os nenos, o sea, as familias non teñan a posibilidade de ter donde deixar os seus fillos. De feito, este campamento empezou no mes de xuño e vai rematar o día en que comece a escola. Digamos que esta é unha parte, a parte de verán, hoxe 31 de agosto, van marchar parte dos nenos, pero o campamento vai continuar e vai continuar co servicio de madruga e tamén co servicio de comedor, que é imprescindible, ademais, para conciliar. Como vedes, este ano foi un ano moi especial, primamos o feito de que houbera aularios ou espazos no exterior. De feito, casi o 90% do tempo do campamento se realizou en espacios exteriores, sempre que o tempo pois o permitiu, que foi pois afortunadamente pois gran parte, non? Dende o concello agradeceron o esforzo realizado tanto polo coordinador dos campamentos como polo equipo de monitoras que se encargou do coidado dos pequenos.